A Deputación da Coruña asumirá a pavimentación da rúa Francisco Lorenzo Mariño na parroquia ribeirense de Aguiño. Tras a actuación xa cometida pola Administración provincial consistente na dotación de beirarrúas e servizos, quedaba pendente a pavimentación e arranxo de algunhas deficiencias que agora se van a cometer con cargos orzamentos o próximo ano. Nos estaban plantexando aproveitar non só pavimentar, sino que da actuación da Deputación quedaron algúns aspectos defectuosos, non? Pois todavía quedaron postes no medio da calzada, por exemplo, que hai que retirar, algunhas bocacalles ou algunhas zonas de accesibilidade que quedaron mal executadas, que incorporaríamos tamén ao proxecto. Por lo tanto, unha cifra concreta non podo decir, pero por experiencia se pode decir que andaría probablemente nos 800.000 euros ou algo así, non? Con esta actuación, a Deputación contribuirá a mellorar a seguridade viaria nunha das principais vías de comunicación da parroquia, posto que dá acceso ao núcleo urbano de Aguiño. Esa mellora do pavimento e da seguranza viaria na rúa Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño era unha obra moi demandada por parte da veciñanza desta parroquia de Ribeira e o presidente entendeu perfectamente esa necesidade de dotar a parroquia de Aguiño dunha mellora na pavimentación desa rúa porque é a principal rúa de acceso ao núcleo urbano de Aguiño e, por tanto, pois é unha necesidade perentoria mellorar a súa infraestructura de pavimentación, non?